O Serra Leona e o Cabo de Boa Esperanza por ali. Bueno, pois o chegar a Costa Galega unhas tormentas terribles. Para que que deixamos colocar aos non compañeros. vían absolutamente nada, chuvia, todo tal. Non sabían, perdéronse, foron dar contra a costa a 276 tripulantes, 173 quedaron para sempre aquí en Galicia, na terra de Como se Galicia. chamaba o barco aquel famoso? O barco chamábase Serpen, O era un Serpen. cruceiro, repito, da Royal Navy, e para sempre aquí quedaron. Hai unha maneira que eu escribín hai anos para Ana Quiro, a Ana gustáballe moito, que di: foi na noite do 10 de novembro. Non, vamos a decir a letra como é, que xa me estou un pouco nervoso. Eso que del, é de Xosé Luis Blanco. Foi que, no... Vou decir unha cousa, vai tocar o acordeón esta noite, por se acaso alguén quere perderlo, que non se mova dai, A letra da maneira di... ¿Quieres que poñamos las fotos mientras Sí, nos vas dicindo? no, antes, mira, Minuto. Que temos unha foto do acontecemento. Propóñoche algo, sí, Veña. mira, esta foto é de hai uns minutos. Este é a praca que dende esta noite lucirá no cemiterio dos ingleses de Camariñas, que está na Costa Camariñá. O sea, esta puxeron esta tarde mesmo. Sí, no, agora, pola noite. Sí, Este cementerio é membro da Ruta Europea de Cementerios. Aquí temos unhas actrices interpretando unha obra. O que se fixo agora mesmo. Sí, hai unhas horas, efectivamente. Pues e mentras vemos fotos do barco, do cemiterio dos ingleses de Camariñas, do comandante que mandaba o barco, está o Faro Villano. Ibas nos dicindo a letra da manera. E dos tres mariñeiros que se salvaron, están aí. Están aí, vamos ver as fotos, non? Sí, estamos las vendo xa, ali está a Punta do Boi, que foi onde tivo lugar o naufraxio. Aí arriba donde... Ali onde di Punta do Boi. Vayan a ver o Cabo Vilán, porque é o cabo máis bonito do mundo. Pois a maneira resume esta esta traxedia dicindo: foi na noite, foi no 1890, cando en negra noite cun gran temporal un cruceiro que viña do norte na costa galega foi embarrancar. Era a noite do 10 de novembro, o mando do Serpen ía Mr. Ross, e a 3 millas do Cabo Vilaño foi dar contra as pedras nos baixos do Boi. En Camariñas aínda hoxe lembrase ben o que na costa aquela noite aconteceu. Probes mariños do barco inglés, 173 homes perderon a vida, salvándose 3. Foron tantos os que ali afogaron que houbo que enterralos á beira do mar, onde os restos daquel cemiterio son hoxe testigos do noso cantar. Inglaterra visteuse de loito o saber que o Serpen ali embarrancou, e para sempre a esta costa galega de Costa da Morte o nome quedou. Hoxe lembrámonos daqueles 173 e de todos os mariños que perderon a vida nas augas de Galicia e polo mundo adiante. Porque lembremos, un aplauso para Xosé, porque lembremos que hoxe mesmo cúmprense cantos anos. Esta noite foi. 107, esta noite cúmprense 127 anos. 127 anos esta 127 anos. Eu vou collendo o meu Paolo Soprani. Veña, deixame o micrófono que che vou colocando, dame as partituras, que isto sábelo de memoria. Non ten pega aquí Xosé Luis Blanco. Bueno, pois esta canción está grabada nun álbum de Ana Quiro. Está grabada nun álbum de Ana Quiro que se chama Galicia Miña ou algo así. Moi ben. É un disco que trae moitas cancións de Ana xa coñecidas, e unha delas é esta. Estámola escoitando agora. Titulada Costa da Morte. Costa da Morte, de Xosé Luis Blanco. Bueno, para min é un honor por vez primeira tocar con eles. Sí. O coro da miña terra de Camariñas, o coro municipal Brisas do Mar, que dirixe o mestre Javier San Pedro. Un forte aplauso para eles. Hola, Javier San Pedro, boa noite. Moi ben, pois estamos encantados de que veña un coro de Camariñas a cantar esta noite esta canción de Xosé Luis Blanco, Camariñán, e que dedicou á traxedia do Serpen. E que haya, ademais, neste coro un de Muxía. Eso fala moi ben dos de Camariñas. Estás encantado, aí, que levanta o dedo de estás encantado, eu que son de Camariñas, imagínate. Bueno, esta noite, xa estou nervoso de todo. Bueno, non me extraña. Veña, pois vamos dar entón aquí acorde a cousa. Un saúdo moi grande para Camariñas, que noraboa por lembrar este suceso tráxico no seu momento, pero que, bueno, que forma parte da historia deste gran pobo galego e neste gran pobo que Camariñas. E así o recordamos. Felicidades por todos os actos que están celebrando. Señoras e señores, Costa da Morte, dedicado ao traxedia ao naufraxio do Serpen. Hoxe 127 anos.
Un saúdo moi agarimoso para esa bendita terra de Camariñas e esa bendita Costa da Morte. Grazas, Xosé Luis Blanco, moitísimas gracias, Camariñas, por estar esta noite e traernos este retazo da historia do noso pobo e da nosa gran Costa da Morte. Un aplauso grande para Camariñas. Bueno,